Bienvenidos a Enco Televisión, la televisión online de la Escuela de Música de Ortigueira. Ola, benvidos a Enco TV, a este novo espazo que se titula A Batuta. En esta ocasión imos a tratar un tema da Escola de Música, en concreto, o tema das matrículas. A todos os que nos estades seguindo por Facebook, YouTube ou Twitch, darvos as grazas, e a todos os que vexades este vídeo en diferido, bueno, pois nel intentaremos aclararvos dúbidas sobre a matrícula da Escola de Música, sobre datas sinaladas, e sobre aspectos, especialidades, plan de estudios, que resumidamente, pois que neste fragmento, neste vídeo, pois vou a tratar de a maneira resumida, sempre quedando a vosa disposición tanto por comentarios ou tamén despois na Escola de Música, non? Entón, non vou a ser moi longo nesta presentación da matrícula, simplemente, pois, ofrecervos bueno, pois dicirvos información, darvos datos, calquera cousa que queirades coñecer en profundidade, o mellor que vos pasedes pola Escola de Música. Entón, imos alá. Decirvos que, como decía antes, a matrícula da Escola de Música pois xa está desde mañá pois aberta, non? Entón, a Concellería de Cultura abriu o prazo de matrícula que desde o 1 de xuño ata o 30 de xuño pois na Secretaría da Escola de Música e despois, entre o 1 de xuño o 15 de xullo, pois tamén poderá facer a través de ortigueiramusica.com, que é a web na que estou ahora mismo pois eu aquí tratando, non? Vamos a poñer aquí máis grande. Como podemos facer online? Bueno, online temos aquí, que vedes que pon... vamos a ver. Pois se non se me escoita, vou facer así. Digo que a nivel de matrícula online, pois aquí en ortigueiramusica.com poderá facer solicitude de matrícula, ENCO 2021-2022, renovación prazas e novo alumnado, bueno, pois son como calquer formulario, nome, apelidos, data de nacemento, enderezo, localidade, número de teléfono, bueno, aquí tedes para cubrir pois todo o tipo, non? Vamos agora a falar un pouquiño sobre as especialidades da Escola de Música. Entón, vamos un menú para atrás, a ver se me deixa Ortigueira Música. Vamos a ver. Sí. Vamos un momentiño, Ortigueira Música. Ben, como ben dicía, aquí na página web pois podedes facer a matrícula online e tamén desde a Escola de Música. A todos os que xa sodes alumnos da Escola de Música, decirvos que o que imos a facer tanto a nivel online ou presencial son unha renovación de matrícula. Entón, xa hai datos que temos vosos e non é necesario, bueno, pois, que nos dedes toda a información. Todos os que estades renovando matrícula, pois, desde que acabedes de facer o formulario que sea correcto o envío, decirvos que xa automáticamente pois xa estades matriculados para o seguinte curso, na especialidade que estabades cursando no anterior. E a todos os que facedes a matrícula por vez primeira, sí que vades recibir unha chamada de teléfono ou un correo electrónico pois noso, non? Pois simplemente para confirmar prazas, non? Porque digamos que as prazas están por orden primeiro de matriculación para xente que xa cursou estudios, despois por alumnado de música e movimento da propia escola e despois aberta pois a novo alumnado. Entón, os que facedes cobrido este formulario por vez primeira, pois sí que recibiredes, pois nada, unha notificación por parte nosa, pois para confirmarvos a matrícula. Vou un momentiño, pois, a continuar sobre esta información. Bueno, xa digo que a nivel online ou a nivel da Escola de Música. Que pasa no caso de alumnado que ten dúbidas en canto a estudiar a Escola de Música, que quere saber, bueno, pois, que instrumentos imparten, que quere coñecer os instrumentos, que quere visitar as instalacións, facer auditorías, bueno, pois para toda esta xente, a parte da consulta telefónica que nos podedes facer no 981 40 24 32 ou tamén, bueno, pois unha visita á Escola de Música en Secretaría, pois sí que podedes coñecer o profesorado, poderedes probar instrumentos e para elo temos unhas xornadas de portas abertas. 16 e 17 de xuño, proba de instrumentos, visita de instalacións, auditorías, e todo isto con inscripción previa, sobre todo pola COVID, non? Entón, serán grupos moi reducidos e teredes que pedir cita, vale? Entón,
chamades ao teléfono 981 40 24 32 ou ben ides á Escola de Música en Secretaría e, bueno, pois daremos vos cita para poder probar esos instrumentos, poder visitar as instalacións e, bueno, pois calquera dúbida que se vos plantee sobre a Escola de Música, pois esas son as mellores datas para, bueno, pois para visitarnos e estar, digamos, pois, bueno, con información directa, non simplemente enviando un formulario de inscripción e poderedes coñecer todo o que facemos. Vamos alá. Plan de estudios e info xeral para o seguinte ano. Bueno, como ben sabedes, pola COVID, pois levamos 2 cursos, non? Que, bueno, que digamos que tivemos ensinanza a distancia, ensinanza presencial, como todos os centros educativos, non? Entón, pois sí que este ano pois vimos mermada a nosa actividade, sobre todo grupal, e, bueno, esperamos xa que para o ano que ven, non? Que as circunstancias da COVID, pois que xa, bueno, que nos deixen pois facer o traballo que viñamos desenvolvendo con anterioridade e dentro do malo que foi a situación da COVID, non? Pois, bueno, hai algo que imos a seguir tendo, que é ensinanza semipresencial, que vos irei contando a continuación. Que se pode estudiar na Escola de Música? Bueno, temos 10 módulos, música e movimento, formación básica, que é música e movimento, un poquinho máis avanzado, xa de cara, bueno, ese primer contacto cos instrumentos, canto, corda, decirvos que sí, que este ano non tivemos ensinanzas de corda, esperamos que o ano que ven, este curso que nos matriculamos, sí que teñamos, entón, anímovos a todos pois a matricularse en guitarra, sobre todo todas as persoas que viñades estudiando guitarra e que por diversas circunstancias pois este ano pois non pudemos continuar cos estudios. Temos o módulo de folk, acordeón basado en música tradicional e gaita, percusión, batería, percusión tradicional, percusión sinfónica, temos piano, teclados, que como piano, pero, bueno, digamos que é un poquinho pois, máis orientado á música moderna, vento madeira, clarinete, fagot, flauta traveseira, oboe, saxofón, despois tamén temos vento metal, bombardino, trombón, trompa, trompeta, tuba, e despois temos dirección e composición. Digamos que isto xa último, o módulo 10, é para persoas que, digamos que, bueno, que queren profundizar un pouco máis en coñecementos, e xa falamos de unhas idades un pouquiño maiores, sobre todo maiores de 16 anos, xente que está estudiando nos conservatorios e que quere ter unha formación para ser o día de mañá compositor ou director dunha orquesta, dunha banda. Entón, bueno, pois é un pouquiño unha ensinanza xa, digamos, máis con aspiracións, pois xa digo, para ser profesional no futuro. Grado de iniciación. Bueno, pois desde a Escola de Música temos formación inicial e formación básica. E podes estudiar na Escola de Música dende os 3 anos. E que facemos dende os 3 anos? Bueno, dos 3 a 6 anos temos música e movimento, que digamos que é unha asignatura, que facemos clases de conxunto, xuntámonos facendo pois a banda de papel ou un musical, poderedes seguir os diversos vídeos que vamos a publicar en breve e coñeceredes, pois, digamos, de unha forma visual, non? O que se fai en música e movimento. E despois facemos unha outra sesión, pois, digamos que unha sesión máis específica de traballo da materia, non? Mais abaixo poderedes ver aquí que o que é música e movimento, concretamente, pois, podedes ver aquí todo o que facemos, os obxectivos, os contidos, todas as actividades que facemos. Digamos que é unha formación diferente, o que se fai en linguaxe musical, pero é unha formación pois orientada á idade dos rapaces, dos nenos e nenas, e sobre todo dunha forma moi participativa, dunha forma de que a música pois que lles chegue dunha maneira moi especial. A parte de todo isto, dunha formación específica para estas idades, complementamos a formación con talleres, un taller mensual, fabricación de instrumentos reciclados, expresión corporal, música e familia, pintura musical, fixemos festas cabazas, postais de Nadal, entroido, letras galegas, grupos de pandereta, coro infantil, bueno, todo isto é un taller mensual pensado en cada época do ano, non? Se falamos do entroido, pois faise un taller de entroido para que os nenos e nenas destas idades, bueno, pois que poidan facer outra actividade complementaria ao que é a materia de música e movimento. Despois temos o grado elemental. O grado elemental é para nenos e nenas a partir de 7 ou 8 anos, sí? Que temos en especial? Bueno, pois linguaxe musical, temos
instrumento, temos agrupacións, temos coro, temos, bueno, vámonos ver aquí abaixo, diversas agrupacións, moitas, coro de nenos, coro, conxunto de corda, banda, grupo de acordeóns, grupo de panderetas, grupo tradicional e combo. Digamos que temos moi completo que a formación de linguaxe musical, instrumento, grupo. Entón, o que pretendemos que neste grado elemental todos os nenos e nenas, bueno, pois que poidan formarse tanto teóricamente como individualmente en instrumentos, clases son individuais, e tamén, ademais, pois que formen parte dunha agrupación, que se sintan, pois, como componentes, digamos, dunha agrupación musical, que é o que vai propiciar, bueno, pois unha... Primeiro, que lles guste a música, que se sintan, pois nada, pois, con... Digamos que nun grupo, non? Todo o que ten formar parte dun grupo, non? Que é motivador, non? Digamos esa palabra. É unha agrupación musical motivadora, integradora, digamos que nos gusta facer música colectiva, non? Temos grado intermedio, que é nivel 4, nivel 5, temos clases de linguaxe musical, temos agrupacións, depois xa facemos unha especie de talleres musicais, pois digamos, un pouquiño pois para xente un pouquiño máis adulta, non? Xa falamos de 12, 13, 14 anos e arriba, temos pois unha radio escolar, informática musical, grabación de audio, composición, técnica Alexander, presencia escénica, e depois xa no grado avanzado o que temos, bueno, son asignaturas optativas, non? Non todo o mundo que se quere no futuro dedicar a música ou ir a un conservatorio, entonces temos unhas asignaturas, unhas materias que son optativas. En elas están, pois, música de cámara, despois temos análisis musical, armonía, unha serie de, bueno, pois xa digo, de materias pensadas un pouquiño, pois, para xente que está nos conservatorios e que quere seguir, bueno, en Ortigueira, bueno, pois, formándose, complementando os estudios, pois, xa digo, cos do conservatorio, non? Non é obrigatorio estar nun conservatorio para facer estes estudios, podense facer desde a Escola de Música, e, bueno, pois, xa digo, podes elixir se estudiar instrumento ou tamén, pois, a maiores, piano complementario, análise e todo isto. Como ben digo, temos as agrupaciones da Escola de Música, dicirvos que bueno, que digamos que pola COVID non puidemos ofrecer este curso todas elas, non? Do coro de nenos, coro, conxunto de corda, banda, digamos que, bueno, estuvemos limitados e intentaremos no vindeiro curso sí que facer todas estas agrupacións, como vedes aquí, pois na nota, pois poderán sufrir algún cambio debido á pandemia ou limitacións que se poden ter no futuro, ou tamén, pois, se o número de alumnado, pois, non alcanza, ou, digamos, bueno, pois, digamos, según os obxectivos ou según os gustos, as inquedanzas musicais do noso alumnado. Entón, estas son as agrupacións que imos ter. Despois, na ensinanza de adultos, decirvos que, bueno, que aquí pois non hai ningún límite de idade, non? Podes estudiar na Escola de Música con 80, 90 anos, 95, 100 anos, sen problema, e o único límite, pois, digamos, desde abaixo, non? Para maiores de 16 anos. Por que? Bueno, porque pretendemos que ata os 15 anos todo o alumnado da Escola de Música pois teña unha formación integral, non? Intentaremos eso, que sea unha formación integral, por eso queremos que vayan a clase de linguaxe musical, que vayan a clase colectiva, por tanto, é un pouquiño diferente que a ensinanza de adultos. Na ensinanza de adultos non hai niveis delimitados, é dicir, ti empezas no nivel 1 e podes estar na Escola de Música 20 anos, todo o teu ritmo, o teu nivel, non? Algo que xurdiu da pandemia, non? Foi o de dar clases online, non? Ensinanza online. En este caso, sobre todo en adultos, imos a manter, se quere, de unha forma optativa, pois o que é linguaxe musical semipresencial. Que quere dicir isto? Bueno, que linguaxe musical optativamente podes estudiar ou ben na Escola de Música ou ben, digamos, que a nivel online, non? Por que? Bueno, pois ímolo deixar como semipresencial porque tivemos moito éxito, digamos, neste curso, non? Porque, bueno, hai xente que por diversos motivos, por, digamos, pois imaginámonos, motivos de traballo. Hai xente que non traballa en Ortigueira pola semana e que vai os venres a última hora, pois digamos, as clases de instrumento.
ou de canto na Escola de Música. Entón, xente que non vive a Ortigueira, pero que o fin de semana se ven para a Ortigueira, pois é unha maneira pois, de poder estudiar a distancia durante a semana e os venres, pois, sí que a clase de instrumento ou agrupación sí que vai ser en presencial, non? Por iso digo que é semipresencial. Máis casos, xente que ten problemas de transporte ou xente que ten cargo nenos e que, bueno, que non os pode deixar a cargo de outra persoa. Entonces sí que é un abanico que se pode facer, que nos abre máis posibilidades de cara á Escola de Música, deixar a ensinanza semipresencial, pois, con COVID ou sin el, non? Entón, é algo que funcionou moito, que hai xente que ven a clase particularmente conmigo, non? Desta materia, linguaxe musical, bueno, que sobre todo pensando en adultos, ímolo manter para o seguinte curso. Se alguén quere ter información de como é linguaxe musical online, por exemplo, aquí vamos ver un pequeno fragmento que explico aquí. Eres un adulto e que tocas el trombón, o que tocas el bajo eléctrico, o que tocas el piano. Para estos instrumentos nos hace falta conocer la clave de Fa, ¿vale? Entonces, trabajaríamos la clave de Fa. Si tocas la guitarra, por ejemplo, e eres un adulto, bueno, digamos que aí estábamos falando pois da clave de Fa ou das materias, pero nese vídeo o que conleva é coñecer un poquinho a materia. Adultos, a ensinanza en linguaxe musical e colectiva, sí, unha clase 45, ese online e individual de 30 minutos semanais. É moi complicado, eso sí, dar clase pois, a xente pois, con diferentes conexións, bueno, un poquinho por temas técnicos, non? Digamos que é mellor facer menos tempo e de individual a nivel online. Quen pode tocar ou cantar nas agrupacións? Bueno, pois calquer adulto, calquer adulto. Desfeto o coro de nenos, non? Xeralmente, pois calquer adulto podes integrar igual cos rapaces, non distinguimos entre agrupacións para maiores e agrupacións para cativos, non. Facemos, digamos que unha agrupación, non? No que a idade non é ningún problema. Nos o que queremos é que sean agrupacións transversales e integradores. Entonces, nun grupo tradicional pode tocar ou cantar unha mai con un fillo, con a filla, e sen ningún problema, non? Entón, temos música ao movimento, como ben decía, e aquí o vídeo de linguaxe musical. Isto é, xa digo, en ortigueiramusica.com. E xa para finalizar esta pequena presentación, decirvos que temos unha plataforma, non? En CoTV, que é onde estamos emitindo, e, bueno, facemos unha programación especial. Entón, hoxe que é 31 de maio, estamos ahora emitindo a Batuta, que é este programa que o mellor escoitades men diferido, non me escoitades o día 31, pero, bueno, emitiuse desde as 9 da noite do día 31. Despois temos a semana que ven, o 4 de xuño, Pasos de Carballal, polo grupo de acordeóns. O día 11, Las Crónicas de Narnia, por un grupo instrumental de vento e piano. O 18 de xuño, Piano Man, temos un dúo de piano e batería, e o 25 de xuño, por a Batuta, tamén por este programa, digamos que imos a ofrecervos pois información respecto de cara ao verán, non? De cara ao verán. De cara ás actividades que vai organizar a Concellería de Cultura, tamén a través do Departamento da Escola de Música. Digo que vai ser moi interesante o que imos falar, non? Ese día para o verán, non? Non vos vou anticipar nada. Decirvos, sí, que ese día 25 imos facer un programa especial con todas as novidades que imos a tratar, pois, para o verán. Na que se incluirán, pois, todos os vídeos que sí que estamos grabando, os que me estades escoitando, que sodes alumnos, ben sabedes que estamos grabando vídeos e que estamos facendo moita actividade, non? Todo iso verase a partir do mes de xullo. Xa sen máis, darvos as grazas a todos os que estades seguindo esta retransmisión, e recordarvos isto, que a matrícula está aberta, dende 1 de xuño, en ortigueiramusica.com ou a través da Escola de Música. E nada máis, se non nos seguides polas redes, por favor, facede unha suscripción ben en Facebook, Twitch ou YouTube para poder recibir información da Escola de Música. E, como sempre, despedímonos con imaxes do noso municipio, de acordo? Sempre, como vemos dicindo nos últimos emisións, dentro do posible, pretendemos tamén chegar a xente que non vive en Ortigueira e
a través pois de difundir dende esta pequena escola de música pois todo o que se fai a nivel cultural e a nivel musical no noso concello. Sen máis, despídome e quedo a vosa disposición na Escola de Música. Graciñas.